Moi boas, benvidos e benvidas unha semana máis a esta canle, a Lume Slot, para o vídeo desta semana, no que teremos esta unidade do Skoda Fabia Rally 2 do piloto asturiano Coete Suárez. Unha unidade bastante bonita, unha pena que non lle puseran o color original, como falaba onte na conta de Instagram. E nada, como sempre, vamos a proceder a miralo por dentro, a aproveitar para darlle unha limpieza e a sacalo a pista. Eu son Chava e alá que vamos! Procedemos a abrir a unidade, examinala por dentro, pero ningunha novedade. Como decíamos outro día, os escalestris son iguales entre sí. FR42 de caixa corta, un eje e unha polea un pouco sucias que vamos a limpiar ahora mismiño, pero iso, como vedes, completamente igual o Yaris e o Puma, cas gomas para tracción 4x4, esa, así que vamos a limpiar, engrasar e a polo a rodar. Aquí temos un cachiño da primeira sesión polo carril exterior, cos tempos marcados, e vamos a ver a segunda manga. Aquí estamos vendo unha sesión bastante boa do Skoda e procedemos a deixarvos os tempos por aquí. Como podemos ver, o Fabia polo carril interior móvese bastante ágil. Estes son os tempos marcados, moi bons en relación aos seus adversarios ata o momento.
como vos decía antes, o Fabia vai moi ben polo carril interior. Un pequeno trompo que fixemos nunha curva de dereitas das de arriba roubanos un segundiño co que podríamos haber mellorado o tempo, que son, como podedes ver, clavados, e quedamos con este pola volta rápida, obviamente. Antes de pasar a deixarvos as tablas de tempos, pois comentar que pasei un Scalestric que pecan todos, está bastante ben, é bastante divertido este Skoda. Aí temos o Skoda que entra líder, sacándolle 3 segundiños ao Yaris no carril exterior. E como podedes observar ahora mismo, no carril interior tamén entra líder, pero con esta auténtica machetada que lle mete o Yaris, 10 segundos. E xa para rematar, recordade que se vos gusta o contido podedes suscribirvos e pegarlle un like. Ata a próxima!